nacei pouco antes xorde a inquietude de traballar a prol da comunidade, así que puxémonos a pensar e decidimos elaborar un proxecto pensando nunha causa solidaria. Así foi como Hugo chegou ás nosas vidas e un neno de Brión que xa ten un proxecto artístico solidario en marcha chamado Art for Them. Desde o cole decidimos embarcarnos con él facendo un calendario para axudar á investigación desta enfermidade. Foi algo moi fácil, moi sencillo, porque xa temos traballado a arte e ademais todos os nenos empatizaron moitísimo con él. Axuda aos nenos e nenas do Ceipo Coto e axuda a Hugo. Leva a ilusión das nosas aulas á túa casa. Colabora. Merca. Hola chicos e chicas, soy Hugo e quería daros las gracias por el calendario. He visto vuestros dibujos e son moi chulos. Gracias por ayudarme. Un beso. ¡Mua!